queremos insistir un pouco que esta festa quede instaurada desde o Concello, que quede como que hai outras festas. Ninguna magua te haga ferida. Anda canso sol que mira desguello. Hola, ¿qué tal? Ese non, tamén podemos coller un Bueno, son ela é inglesa e
Temos unhas pequenas novedades. Temos a esta chica que nos dá un taller de testamento vital que todo o mundo tiña que escoitar, pero tamén é poeta. Entón, vai nos recitar uns poemas. Gracias, Ruth, por acompañarnos. Cantas racios hai aquí nestas, en cada unha destas? 200. 200. Lío que 200. 400 en total. Este de que? Este ten champiñón, que é? Champiñóns? Champiñóns é esta de carne? No. Ah, é o mismo. Polo. Porco tamén. Ah, despois mezclalo todo. Despois mezclalo todo. No, vai cada unha. Entón, aquí faltalle máis líquido, non? Vai deixando un rastro respirable no seu aire. Aldea de petal, de pintura preta, quen pudera como aquí nos iros bailar como quen goza da seiva que desprende, quen se proclama a única choiva, o único pulmón que queda. Se acorre o vento, xa se presenta por restos de flores silvestres prendidas no pelo. En o bico, o aroma intenso dos viñedos, la uva esmagada do viño fresco, se mudan os petiolos de verdes amarelos, se crepitan polas polas. Listo para servir. Sí, hai un chisme para a gestión. Mira, temos que ir por aí por detrás para aquela mesa. Eu vou por aquí, eu tenho que ir por aquí, que somos máis do que aguantar. Vale, vamos as tres. Niño. Aquí. Cris, meter aquí un... Allí le calce, se esas calzas,
Catro, somos catro. Pero a ver si vas a facer unha catástrofe. Pero de cando en vez, para decir verdade, o Porfirio tamén un home adiantado os seus tempos, pedía as chiquitas para levar o bar para a barbeiría. E así, contarme que media vida. E así, que nunca cortaron a orella. Eso o bar e o Julián. Pero a Carme era máis nova de 11 irmáns, 7 delas mulleres. Vivía en Redondela. Ela vivía en Redondela e vivía pois, do peixe. O pai pescaba do peixe que a mãe vendía. Pero chegar a guerra. E chegar a guerra tamén a Redondela, que non ian ser menos alá. E así, por explicar de alguna maneira, que me vedes de entender ben, a familia da Carmen, bueno, o pai non lle quedou outra que emigrar. Estaban un pouco cansos das idas e vidas da Guardia Civil pola casa. Xa me entendedes. Era unha familia que arrimaba bastante o lomo. Tivo que marchar. E a nai non lle quedou outro que marchar tamén, porque xa non había peixe para vender. A Garra non marchou moi longe, marchou o Muiño Velho. Ribeirana, ribeiriña, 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 ribeirana.